bonita. Da gusto ver a tribuna de convidados chea, debería de ser siempre así. No debería de pecharse nunca as portas do Parlamento a ciudadanía. Escapouse en una comisión o director xeral da TVG que si tuvieran que rectificar cada vez que se equivocan, non pararían de facelo, non les daría tempo. Isto me recorda a que si nos invocáramos o artigo 76 cada vez que un presidente Feijóo minte, tampoco acabaríamos nunca os tres. Quero tamén mostrar a miña solidaridade cos mariñeiros que onte se manifestaron en Compostela, a solidaridade cos mariñeiros que están tratando de vivir do seu traballo e condenar a violencia exercida de un xeito desproporcionado dende o poder, unha violencia que se exerce dende o poder con todos os resortes, con todos os recursos, cunha desproporción enorme frente a unhas persoas que frente a eso só teñen as súas más, os seus corpos e os seus berros, os berros para os que non queren escoitar. Señores do Partido Popular, a violencia verdadeira é de quen condena a fame, a violencia verdadeira é de quen condena o sufrimento ás persoas. Hai algo máis violento que deixar as familias na rúa despois de ser desafiuzadas, señores do Partido Popular? E que esperan vostedes nas rúas deste país si pechan calqueira canle de diálogo? Se vostedes se pechan nos despachos, si pechan o Parlamento a cale canto ante as reclamacións xustas destas persoas, que esperan? Non esperen nada diferente do que está a acontecer. A xente está nun calexón sin saída. Se vostedes non dialogan, teñen que berrar para que os escoiten. Están xogando ca vida das persoas. Escoiten, dialoguen, porque senón a solución vai ser a que onte vimos e cousas peores. A nosa proposición versa sobre a lei da reforma do sector eléctrico. Unha lei 24/2013 do sector eléctrico que perxudica gravemente a Galicia. Perxudica tamén as clases medias e baixas que pagan neste país a enerxía máis cara de Europa, mentre que as empresas do oligopolio español do sector eléctrico son as que maiores beneficios obtenen de toda Europa. Nos creemos, ademais, que nesta lei hai unha cuestión que caracteriza toda as reformas legislativas que está a facer o Partido Popular dende Madrid, cun proceso legislativo de constituinte, cunha velocidade legislativa inusual para deconstruir todo o construído en 30 anos de democracia. Nesta lei existe un cambio competencial para nós de especial trascendencia, que é o padeirado de competencias de Galiza, reconhecidas no Estatuto de Galiza, no artigo 27.13, das competencias de Galiza para ordear o seu sector eléctrico, ordear a distribución. Na legislación recentemente aprobada, os plans anuais e plurianuais de investimento das distribuidoras aprobaránse polo Estado, mentre que ata agora viñan sendo aprobados polas comunidades autónomas. Estes plans de inversión son trascendentais, son plans dunhas cantidades millonarias, son plans que regulan as inversións, onde teñen que ir as inversións, como se teñen que facer para atender o crecimento da demanda, para atender a calidade do servicio. E hai un cambio de especial trascendencia que procedo a leer. Coa nova lei entrada en vigor hai pouco, no artigo 40.1, obligaciones e derechos das empresas distribuidoras. Silencio, distribuidores, silencio, como... por favor. Silencio, por favor, porque desde aquí hai moito murmullo, eh? Agradezo que guarde silencio. Isto, señor presidente, é moi habitual. É moi habitual, isto non se ve na televisión normalmente, que é a desbandada xeral cando marcha o señor presidente. Sei que os señores do Partido Popular ni siquiera se les pode decir as verdades. Por favor, sí, sí, as verdades. Por favor, si non, si queren estar en tertulia, poden sair aí fora que hai pinchos e demás viandas.
señor presidente. Señor Sánchez. Sigo si puedo seguir. Sí, eu estou tratando de que pueda seguir. Por eso quiero que hay silencio para que pueda seguir. Decía, obligaciones y derechos de las empresas distribuidoras. Los distribuidores o titulares de la red de distribución tendrán las siguientes obligaciones. No apartado H, presentar antes del 1 de mayo de cada año sus planes de inversión anuales y plurianuales al Ministerio de Industria, Energía, Turismo y a las respectivas comunidades autónomas o ciudades de Ceuta y Melilla. En los planes de inversión anuales figurarán como mínimo los datos del proyecto, principales características técnicas, etc. La ley anterior, las comunidades autónomas tenían todas estas competencias. Se decía así en el artículo 41.1. Los titulares de redes de distribución de energía eléctrica antes del 15 de octubre de cada año deberán presentar sus planes de inversión anuales y plurianuales a las comunidades autónomas en las que dichas inversiones vayan a realizarse. En los planes de inversión figurarán los datos. Es evidente o cambio trascendente. Trascendente, plans millonarios que antes aprobaban las comunidades autónomas, que el propio Feijóo anunció, o plan inversor plurianual 2012-2015 de gas natural Fenosa, anunciando 700 millones de euros de inversión a bombo y platillo, estaba vendiendo fume. Nos reivindicamos las competencias de Galicia para aprobar estos planes de inversión, sabiendo que tenemos un gobierno irresponsable que deja actuar a gas natural Fenosa sin ningún control e beneficiándose de esta falta de control presentan obras que pagan otras empresas para recibir gas natural subvencións. A pesar de eso, nos queremos ter esta ferramenta para o futuro, para cando haixa un goberno que traballe con interés xeral e que non traballe para gas natural Fenosa poder utilizarlo. Este validado competencial complétase tamén con dúas cuestións trascendentes que deixa clariño a lei. Serán únicos en el territorio español os precios voluntarios para o pequeno consumidor, tarifas de último recurso e, por tanto, tamén o bono social, o artigo 17. Os peaxes de acceso e cargos asociados aos custos do sistema, artigo 16, pasarán a ser únicos no territorio español. Iso sí, a lei prevé que os tributos económicos, canon eólico, por exemplo, e locais poderán engadirse como suplementos ás tarifas, sendo repercutidos aos consumidores, o que a lei denomina suplemento territorial, ou seja, que a competencia autonómica só serve para penalizar o consumidor. A Xunta de Galicia ten o deber de defender o autogoberno ante a continua actitude do goberno central a través da súa acción legislativa para evitar a recentralización de cuestións trascendentes. A Xunta de Galicia ten que ter ferramentas para desenvolver un modelo propio, ainda que neste momento teña un goberno que non o ten nin que pareza de interese telo. As características propias de Galicia fan importantísimo ter ferramentas para adaptar as políticas enerxéticas ao noso país. Galicia ten recursos hidrolóxicos en moita maior medida que no resto do Estado. O seu recurso eólico, onde perto do 75% do territorio ten 2.000 horas de vento como mínimo, cando a media estatal non chega ao 30% que teña 2.000 horas de vento, ten unha poboación diseminada, principalmente en pequenos núcleos, ten unha rede eléctrica dispersa. E iso non acontece no resto do Estado. Temos unhas características propias que requiren políticas propias. Este goberno debería estar traballando nun marco normativo que permitira a xeralización do abastecimento de pequenos núcleos a través de enerxías renovables, o autoabastecimento destes pequenos núcleos, marco normativo do que carecemos. Debería estar traballando no fomento do autoconsumo, debería estar traballando no fomento do balance neto, que se adapta perfectamente ás características que antes expresei, a diseminación da poboación. Debería estar traballando en aplicar siquiera a directiva europea, que di que temos que contar un procedimento simplificado para as pequenas instalacións. Hoxe en Galicia unha persoa que queira producir, facer unha pequena instalación de producción de enerxías renovables, de menos de 2 megavatios, sin siquiera cobrar primas, as persoas que queiran producir sin cobrar primas non poden, porque non son autorizados pola Xunta de Galicia. Neste país, o mundo ao revés, estáse obrigado a cobrar primas. O mundo ao revés, xusto contrario que di a directiva europea, que si o mercado libre non chega para producir os obxectivos de enerxías renovables, se debe de primar, como é lógico. Pois aquí unha persoa que queira facer unha pequena instalación de enerxías renovables non poderá. Frente a iso, o goberno da Xunta non ten modelo de futuro, está ponendo paz, está facendo chapuzas, como na circular eólica ilegal e fraudulenta que modifica posteriores as condicións do concurso eólico. Un concurso eólico que está morto, estaba morto antes da reforma enerxética, que están tratando de poñer parches para manter os privilexios
das empresas que foron beneficiadas dese concurso. Vai a rematar. Vostedes teñen que darle carpetazo a esta política e comezar xa a ter un modelo propio de futuro. Hai futuro. Vostedes teñen que cambiar xa, dende hoxe, o modelo para traballar para o interés xeral e non para as grandes empresas. E para eso necesitamos todas as ferramentas legislativas que nos dotamos no Estatuto de Galicia. Non poden vostedes renunciar ao autogoverno. Vostedes están aí porque houve quen pelexou por este autogoverno. Existe o Parlamento de Galicia porque houve quen pelexou porque houbera autogoverno. E vostedes están renunciando a todo eso. Moitas gracias.